Os pontevedreses terán que agardar ata o 16 de decembro para ver as súas rúas alumeadas polo Nadal. O Concello decidiu retrasar case 15 días o encendido por aseguran responsabilidade e coherencia. Estamos dicindo dende todas as institucións europeas e desde todas as administracións que hai unha crise enerxética enorme que pode poñer mesmo en algúns estados en risco o suministro para a calefacción. Temos unhas familias que están afrontando uns costes enerxéticos enormes. E entón pensamos que en coherencia con esa situación e para mandar tamén unha mensaxe de corresponsabilidade e racionalidade, pensamos que encender as luces o día 16. Esta decisión permitirá, ademais, manter o custo da licitación. A pesares do incremento dos prezos da luz, o contrato está dotado con 140.000 euros, a mesma contía que o ano pasado. O Goberno local calcula que de prender as luces a principios de decembro incrementaríase nun 40%. A licitación deste ano, estando menos días, ten os mesmos costes. De telo feito até 2 semanas e medio antes, incrementaríase de forma importante, porque teríamos que cubrir os gastos, aínda que é a empresa concesionaria da adxudicación que encorre cos gastos, lóxicamente, as empresas non traballan gratis. Teríamos que incrementar esa licitación até alcanzar eu supoño que un 40% máis. En canto ás comparativas con outros concellos da contorna, especialmente coa aposta de Vigo polo alumeado de Nadal como atractivo turístico, o Goberno local desbota que este retraso afecte o comercio local e a hostalería de Pontevedra. O comercio local de Pontevedra non se vai ver afectado por contraste con Vigo, e creo que o tema da iluminación de navideña de Vigo é outra cuestión absolutamente diferente, que non ten que ver coa iluminación e coa decoración nada Nadal, sino cunha concepción distinta de modelo de cidade totalmente diferente. Desde logo non concordamos con moitas cousas que fai o Concello de Vigo e esta é unha delas.